Bienvenidos a una nueva edición de Vigo a Debate. En esta ocasión hemos convocado a nuestra mesa política porque hay varios asuntos de los que debatir y tratar, así que los vamos a presentar porque queremos que nos dé el máximo tiempo posible para tratar el amplio abanico de asuntos que traemos en el día de hoy. Así que saludamos en primer lugar al exalcalde de Vigo por el Partido Popular, Manuel Pérez. ¿Qué tal? Muy buenas tardes. Hola, boa tarde. Tamén está con nosotros el exconcelleiro do PSOE, Xulio Calviño. Que tal? Moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. Hoxe estrease con nos, así que damos ya benvida a un exsecretario comarcal da CIGA que foi candidato á alcaldía de Vigo polo BNG no 2015, se non me equivoco. Serafín Otero, que tal? Moi boa tarde. Boa tarde, que tal? E tamén está con nos o escritor e periodista Manuel Orío. Que tal? Moi buenas tardes. Buenas tardes. Que además vas a presentar el libro que has sacado recientemente dentro de poco. Sí, puedes hacer un poco de promoción, te dejo. Muchas gracias. Bueno, muy poquito. Sí. El día 31, viernes 31 de marzo en el Liceo Marítimo de Bouzas. Una de las... Habrá más, pero esta es la próxima, la que está señalada próximamente. Muy bien. Pues quería tratar en primer lugar, porque es un tema que se está debatiendo ahora mismo en el Congreso, que es esa reforma de las pensiones, en las que ha habido acuerdo entre los dos socios de gobierno, tienen el visto bueno de Bruselas, no el de los empresarios, sí el de los sindicatos y no tampoco el de la oposición. No sé si habéis podido echarle un vistazo a esta reforma y qué os parece. A ver, Manuel Pérez, comenzamos contigo. O tema das pensións é un tema que non se pode discutir, que ten unha importancia extraordinaria. Eu previamente quixera felicitar a don Eugenio González de Az por ese recoñecemento, non tuve unha ocasión de facelo persoalmente, non fun invitado ao acto, pero el sabe que de corazón me alegro. Dito isto, volvamos ás pensións. Teñen o visto bo de Bruselas. Non deixa de ser curioso que, en cambio, non teñan o visto bo nin do moitos partidos da oposición, singularmente do maioritario do Partido Popular, nin dos empresarios. Vamos a ver, para entender a problemática das pensións, sin facer alarmismo, hai que remontarse á historia. Lei de 28 de diciembre do 63, Lei de Bases da Seguridade Social. Antes había protección de distintas contingencias, xa había do desempleo, había da familia, a través dos puntos que decían eu traballo nunha empresa en que os puntos valen moito, da asistencia sanitaria, o seguro obligatorio, o famoso SOBI, seguro obligatorio de vejez e invalidez, pero o conxunto integrado de prestacións da Seguridade Social, que fan un conxunto como tal da Seguridade Social, nace con esa lei e logo é desenvolvido por o texto articulado de 21 de abril do 66. É dicir, entre en vigor o 1 de xaneiro do 67, o sea que levamos, eu son de letras, pero debe ser algo así como 55 ou 56 anos, con un sistema que naceu ben para aquela época e que funcionou moi ben durante bastante tempo. Por que? Porque non tiveran aínda períodos de carencia, é dicir, non tiñan tempo cotizado para devengar as prestacións. Recordo, eu son inspector desde o ano 74, que con 5 anos de cotización tiñas direito a unha pensión de invalidez, se tiña a circunstancia que se producira. Con 10 anos cobrabas a jubilación. Había regímenes especiales, diría eu, relativamente baratos. Nos empleados do hogar, régimen especial, cotizaban, coito recordar que naquela época eran 250 pesetas. Non era tampouco diñeiro para aquela época. Cambian moito as circunstancias. Naquela, ademais, había unha estabilidade no emprego. Neste contorno de Vigo traballabas na de Álvarez, na de Barreras, en Vulcano, xa non digo nada se tiñas a sorte de traballar en Citroën, ou mesmo no Porto, estibadores portuarios. Entrabas a traballar aí de rapaz, de aprendiz, e xubilabaste aí. É dicir, non se producían esas periodicidades, esos saltos, esa mobilidade que hoxe en día leva a consumir prestación de desemprego entre un período e o outro. Hai o alargamento da vida da poboación. Daquela, o meu avó morreu, que eu recordo, morreu con 66 anos, era un vello, e hoxe a xente, pois, acada, felizmente, os 80 e tantos, ou os 90, maioritariamente. Ben, como consecuencia, desde que te xubilas aos 65, ou se alargas a vida, como pode ser o meu caso, hasta os 70, a vida laboral activa,
pero podes cobrar prestación durante moito tempo, cousa que antes non se producía. É dicir, cando se sale a primeiras normas de Seguridade Social, a lei esta de 21 de abril do 66, pois a xente xubilaba aos 65 e cobraba pensión de xubilación, pois eu que sei, 2, 3, 5, 7 anos, pero logo chegaba ao fin da súa vida. Ao facernos maiores, consumimos tamén moitas prestacións de asistencia sanitaria. Eu coñezo algúns casos de amigos da miña edad, un pouco maiores, o que eu lle digo, bromeando, digo, oye, ti eres la ruína da Seguridade Social. É dicir, todo isto requiere un cambio. Xa sei que isto é moi difícil. Están aí as folgas xerais en Francia que queren alargar dos 62 aos 65. Nós xa estamos nos 66 e pico ou 67 e seguramente se fai falla alargalo máis. Tamén hoxe a xente chegamos a unha edad nunha situación moito mellor. Si Frente a isto, cortarte, Manuel, xa... vou terminando xa. Pero 30 segundos, 32. Para isto fanse unha serie de medidas que a min pareceme que non van a solucionar o problema. Insisto, non crear angustia nin preocupación, pero que non crean o problema. Sobre a base, sobre todo, de contribuir máis os cidadáns, é dicir, a cuota esa de solidaridade que van a pagar os que teñen unha retribución por encima do tope máximo de cotización, que son 4.495,50, me parece, non deixa de ser un imposto máis. O MEI, o mecanismo de estabilidade interxeneracional, é outra contribución máis. Eu, sobre todo, botolle en falta, e remato de verdade, a falta de entrar tamén no tema dos gastos, de reducir os gastos. Insisto, remato de verdade, insisto na idea de que me parece que esta, tal como está feita, non é a solución que cabía esperar, pero tamén estou convencido de que é unha operación de imaxen para, primeiro, para que Bruselas mande os fondos, non reteña esos fondos, segundo, para crear, facer demagoxia e populismo dicindo, miren que vos que vamos a gravar os que teñen unha maior retribución, cuota de solidaridade, mecanismo de estabilidade interxeneracional, pero de cara a un futuro inmediato, 2, 3 anos, isto non vai a valer. Xulio. Vamos a ver, fixo unha reflexión casi histórica do que significan as pensións ou que significaron os últimos anos, entrando no cogolliño do asunto. Hai dúas maneiras de abordar o tema das xubilacións, das pensións, cando un se xubila. Unha é para aumentar, por suposto, a viabilidade dese sistema de pensións e traballar sobre o gasto, é dicir, disminuir os ingresos que corresponden aos xubilados, é dicir, disminuir dereitos dos xubilados. Non hai que esquecer que a Constitución fala de pensións de xubilacións dignas. Esa é unha maneira, e a outra, intervir sobre os ingresos. O que fixo este goberno, felizmente, porque é un goberno que responde ás necesidades da maioría da sociedade española, é traballar sobre o tema dos ingresos. E a hora de traballar sobre os ingresos, hai que plantexarse quen ten que pagar máis. Evidentemente, a contestación é inmediata. Teñen que pagar máis os que máis cobran, os que máis teñen. Porque, ao mellor, moitos televidentes non saben que os salarios a partir de 4.400 e pico, casi 5.000, casi 4.500, quero decir, pois a partir de esa cantidade non se cotiza a Seguridade Social. O cal é xa en principio discutible. Hai países da Unión Europea que se cotiza por todo o salario, non hai un tope a hora da cotización. Pois ben, o primeiro que se plantexa é aumentar a base de cotización, que se chama, que é que cada ano, hasta o 2050, cada ano se vai aumentar progresivamente, cada ano, o IPC máis un 1,2%.
Eso significa que no 2050 pois haberá fondos suficientes para abordar os graves problemas que teñen os anos anteriores xa coa xeneración do baby boom. É lóxico, é absolutamente lóxico que paguen os que máis cobran, porque incluso é discutible que non se pague por todo o salario, aunque tamén é certo que hai un tope na xubilación que é de 3.058 euros nestes intres, pero que tamén se vai a aumentar progresivamente, por debaixo do que se vai a aumentar a base de cotización, pero tamén se vai a aumentar para de alguna maneira responder a unha realidade e que o tema non sexa confiscatorio. E a verdade, eu creo que iso o poden levar perfectamente as empresas. A maior parte van a asumir os empresarios, as empresas, e unha parte os traballadores, os que cobran o salario. Pero eso podes asumir porque é algo progresivo, non se entende a posición da COE. A posición do Partido Popular se pode entender, ten que decir que non a todo, non é unha dereita conservadora ao estilo europeo. Ursula von der Leyen e os outros conservadores europeos teñen un plantexamento moito máis aberto e moito máis comprensivo, de aí que o primeiro que fixo o ministro foi asegurarse que Europa iba a decir que sí, co resultado tan importante de que vamos a ter esos ingresos. A taxa de solidaridade é para o resto. Esa taxa de solidaridade que é tamén mínima, o primeiro ano é 1%, pero o resto dos anos vai a subir o 0,25%, é sobre o resto do salario que se cobra. Eu entendo absolutamente xusto e, sobre todo, nun tempo no que a incertidumbre é un dos elementos fundamentais a hora de tomar decisións económicas, asegura que por un certo número de anos, porque esta mesma incertidumbre fará que as cousas como cambian tanto, pois haberá que plantexar máis adiante próximos cambios e demais, pero é que hasta na elección do período polo que se vai a cobrar a pensión, que é a opción dos 25 anos como hasta ahora, ou os 29, excluindo os 24 meses, es decir, os 2 anos, nos que algún traballador non tivera estabilidade por calquer circunstancia, etc., etc., é unha medida enormemente positiva que evidentemente hai que aplaudir. Veña, pois Serafín agora. Bueno, eu creo que o gran debate en este momento é máis político incluso que o tema do debate das pensións. Non, eu creo que o debate das pensións sería moito máis amplo. Eu non teño a seguridade que con isto que acaba de quitar o ministro solventemos daqui a 2032 ou a 2050, porque sobre todo porque temos que ver un pouco para atrás. Non vou tanto á historia como Manolo, pero sí que vou a la historia dende o ano 85, non? Cando se fai esa gran reforma onde se cambian moitas cuestións, como son o que ti comentabas antes, de 2 anos que se collían para ver a xubilación que correspondía, se pasan a 15 anos. Os anos de cotización tamén que pasan a 15 en aquel momento, que logo no 2011 pasan a 25 e tamén ampliamos o tema da edade de xubilación do 65 ao 67, se quita o factor de sostenibilidade, que a mí me parece unha cuestión importante, que non falamos agora nesta segunda pata da reforma das pensións, pero que sí está na primeira e que foi importante que eso de alguna maneira se retirase, porque era unha das cuestións que, bueno, que algúns sindicatos, non todos, porque en aquel momento eso pactara a Comisión UGT, creo, pero sí que algúns sindicatos estaban en contra de que eso se metera, porque por aí foi por donde se quitou o tema do IPC e se aplicou o 0,25 que logo aplicou Mariano Rajoy, que agora eso xa non se vai a facer, xa non se vai a poder facer. Eu creo que todas as cuestións aí te chega a reflexión de que aquela primeira reforma era importante para subsanar, non chegou, hubo que facer unha segunda reforma, hubo que facer unha terceira reforma e agora temos que facer outra cuarta reforma, é dicir, que seguimos estando, claro, e que falar daqui a 30 anos ou a 40 anos, eu creo que é moi complicado, non? Si llegamos a ver, claro. Si estamos aí. Vamos a ver, a min o que me preocupa primeiro, no lado político, é evidente que o Partido Popular agora
se poña en contra, que os empresarios sempre sabemos tamén de que lado cosearon, eso é evidente, sobre todo no Estado español, e lóxicamente, bueno, pois teñen esa pronunciación en contra, pero o problema que estamos, isto se tiña que ter pactado e antes de chegar ao mes de decembro, non? Porque ademais era así tamén cando Bruselas o proponía, non se chega e ahora nos metemos en un espacio electoral que o vai aproveitar todo o mundo, lóxicamente, non? Incluso o propio goberno tamén o aplica, porque é verdad que cando se falaba desta reforma nos falaban de que para ver os anos de cotización se falaba de 35, logo se baixou a 30 e ahora en este momento quedou en 25 porque o dos 29 e 27 é opcional, co cal, bueno, pois parece incluso que o tema da reforma mellora, non, para os traballadores. Posiblemente sí, aquí mellora para Sin a menor dúbida. Sin a menor dúbida, claro, a como estaba presentado antes, sin a menor dúbida. Pero sí que hai unha cuestión, é dicir, que en todos estes anos os que siguen perdendo no tema das pensións siguen sendo os mesmos. Para unha vez que se lle carga algo a patronal sobre o coste laboral, porque non hai que verlo como unha subida o destope no tema da tal, senón como un coste laboral que se ten, que eso sempre foi así. A patronal, cando contrata, cando monta unha empresa, calquer empresario, ten que contar, se teño 5 traballadores, estos 5 traballadores teñen un coste laboral, e dentro dese coste laboral vai incluída a Seguridade Social. Eso sempre foi así, non estamos inventando nada, non? En tal caso, nós, ou polo menos eu, son partidario de que habría que dar outros cambios, non, para que isto relativamente tuvera sentido, non, e tuveramos a seguridade, e eso sería, bueno, sobre todo, incidir moito máis no tema do emprego. O emprego estable é fundamental para que ao final teñamos unha pensión digna cando nos jubilemos, porque son os que cotizan, non? Logo, o tema do fraude fiscal, que desgrazadamente no Estado español é dos países onde menos se persigue, e logo o tema dos impostos, que, lóxicamente, bueno, pois aqueles que máis ganan, pois, por lóxica, son os que teñen que apandar e costear máis as pensións, que debería ser un dereito, ou debe ser un dereito fundamental. A Constitución aínda non o di no artigo 50, pero hai algunha xente que sí que estamos porque a Constitución reflexe que ese son dereito fundamental, que o Partido Popular non sabemos por que está en contra. Manolo Río, a ver. ¿Qué quieres que diga yo? Es decir, yo lo que sí es verdad es que estoy soy de la melé, fuera del debate político, porque esto no ha sido otra cosa que un debate político. Sí. ¿Cuál es lo que un periodista se plantea en estas historias? Bueno, pues una serie de interrogantes que le van surgiendo al camino y que son, en este caso, casi anecdóticos. Es decir, que poco tengo que aportar yo en esto, entre otras cosas, porque yo no soy ningún experto. Yo soy simplemente un pensionista que cobra su pensión, que dice... Pero, por tanto, que te preocupa, piensa, claro, como pensionista. Sí, naturalmente. Yo, por ejemplo, hay una cosa que me planteo, ¿no?, en este debate a tres, ¿no?, y es lo que a mí me parece difícil de llevar adelante, de que este escenario se termine sin que la patronal intervenga. Es decir, hacer una reforma de pensiones manteniendo fuera del pacto a la patronal, pues a mí se me hace duro. Es decir, creo que son una parte del conjunto social, económico y político del país que debería intervenir en esto y, por tanto, debería haber sido más flexible la negociación. Y no digo más, yo lo único que creo es eso, que es un derecho de los que hemos trabajado, y hemos trabajado muy duro, y hemos cotizado por unas bases de impuestos pues francamente duras, y por tanto recibimos lo que hemos aportado. Es verdad, como dice Manolo, que ahora los que nos hemos retirado a los 60 y tantos de tal y cual, afortunadamente tenemos entre 15 y 20 años todavía para disfrutar de ese tipo de prestaciones, y que probablemente recogemos en prestaciones lo que nosotros hemos aportado durante nuestra vida laboral, pero es verdad también que nosotros, que el esfuerzo que se ha producido
es un esfuerzo importante y que, por el momento, en mi opinión, los que más han ganado son los que más han aportado, y eso sigue siendo así, lo cual es justísimo. Esa es la historia, ¿no? Bueno. Simplemente. Ahora, venga, segunda ronda, pero más breves, por favor, porque si Más no... breve. Vamos a ver. Está claro que la política en materia de pensiones exige la estabilidad. Es decir, tenemos los que hemos trabajado toda nuestra vida, necesitamos vivir con una cierta tranquilidad. Pero la estabilidad del sistema también exige la posibilidad de cara a la financiación. Y aquí hay que introducir enormes variantes que probablemente no es el momento oportuno porque estamos a 2 meses y poco de unas elecciones municipales y autonómicas y a 8 meses de unas elecciones. Y las grandes reformas habría que hacerlas nada más al día siguiente después de las elecciones. Porque aquí se plantean problemas graves. Por ejemplo, la tasa de reposición. La tasa de reposición, es decir, cuánto cobro yo como pensionista frente a mi último salario, hay que considerarla o reconsiderarla. En España es superior, bastante superior, a la de Francia, a la de Alemania o a la de los Países Bajos, por ejemplo, a otra parte de Europa. Y a lo mejor todo eso hay que reconsiderarlo, insisto, desde el punto de vista doctrinal. Luego, tomar decisiones es difícil. Luego está lo que apuntaba con buen criterio Serafín, la estabilidad en el empleo. Es decir, si yo tengo un empleo fijo, aquello que yo decía al principio, de trabajaba na de Álvarez, porque requería me viguese en Cabral ou en cualquier outra empresa, bueno, si non cobraban nada de desempleo, o desempleo é un conducto por donde se vai unha cantidad de diñeiro. E hai que chamar as cousas por su nombre. Non se pode falar de traballadores fixos discontinuos cando, se non están traballando, están cobrando desempleo. Logo, non lle chamemos fixo o que non é fixo. E logo, o problema, Xulio, non o digo eu, antes estuve escoitando por aí, vendo algún programa de tele, escoitando tertulias nas que dicen estudiosos, técnicos, expertos, economistas sólidos, que dicen que aquí hai un problema, que é que na bañeira entra menos auga da que sale. Logo, corremos o risco de que nos quedemos cos pés secos. Logo, non se pode esquecer a política demográfica, é dicir, a pirámide poboacional invertida, moitos a cobrar, que estamos arriba, e os de abaixo poucos. Pois esa é outra das medidas que hai que facer. Por eso a mí me parece que sobre este tema tería que haber un grandísimo acordo, os pactos de Toledo, pero desenvolvidos en realidade, coas forzas sociales, políticas e económicas, porque é un tema estruturante de unha sociedade. E a mí dá a impresión de que a política que está a levar unha persoa da que eu tiña un concepto, o señor ministro de Inclusión, bueno, de Seguridade Social, remato xa. Sí. Cando el presidía a IREF, no ano 19, el reconecía pois situacións que hoxe contradicen claramente. Non sei se é que ele se lle pegou a falta de seriedade do presidente Pedro Sánchez en este punto, cando dicía aquilo, claro, como non era ministro, podía dicilo. Sí. A mí dá a impresión de que o tema que nos presentaron ten bastante de demagoxia e moito de populismo. Insisto, que hai temas importantes, por exemplo, a financiación. Hai prestacións que non tiñan que financiarse a través da recaudación de cuotas, hai que meter man nos impostos, e a través desa vía sería por a que todos os cidadáns contribuímos. Necesidade un gran pacto estructurante para adaptar a realidade da Seguridade Social ás circunstancias que nos toca vivir. A ver, Xulio. Casi fun puntual. Ese é o que está en riba da mesa, que ademais sigue as recomendacións que se acordaron no Pacto de Toledo. Manolo, síguense as recomendacións que se acordaron no Pacto de Toledo, onde están todas as forzas políticas. Pero é que, respecto ao tema fixo, de emprego fixo, de estabilidade no emprego, eso chamase reforma laboral. Eso acertouse seriamente e mellórase enormemente, aí están as estadísticas, aí están os feitos obxectivos,
mellórase dun xeito que ten asombrado a toda Europa. A toda Europa, a pesar das historias que se inventa o Partido Popular respecto aos fixos discontinuos. Está aí esa reforma laboral que supón unha maior estabilidade no emprego. Que as reformas hai que facelas ao principio da legislatura, xa se fixeron. E felizmente se beneficiaron os pensionistas, porque de que lle subira a pensión o 0,25 do Partido Popular, do señor Rajoy, pasouse a aumentar as pensións o costo do IPC. É dicir que, incluso, o Partido Popular estaba asustado cando o IPC resultou de 8 e pico, pois que se pudera cumprir semellante promesa. Pois se cumpriu, con bons resultados e con unha situación da Seguridade Social moito mellor que nos tempos de Rajoy. É dicir, que esos cambios, en efecto, se están a facer e se fixeron ao principio da legislatura, e xa o creo que os cidadáns se están a beneficiar deles. Que pasa? Nunha situación na que temos dentro duns meses unhas eleccións, é obvio que todo o mundo se posiciona, incluso o goberno, pero é que o goberno estaba obrigado, porque yo exixía a Unión Europea para seguir recibindo os 10.000 millóns de euros neste caso, pero bueno, 100.000. Non me lembro agora, a veces os ceros me asustan, pero a realidade é que tiña que facelo, e o fai polo lado máis xusto, máis solidario, nunha situación no que se está a ver que, en efecto, son as empresas as que teñen uns beneficios enormes, hai uns salarios por riba dos 4.500 que corresponden a 1.200.000 persoas que poden cumprir perfectamente con esa medida de solidaridade. Eso vaise notar, e se vai a notar durante un certo número de anos. Nun mundo tan cambiante, coas incertidumbres que temos, non sabemos canto vai a durar, canto se tardará en ter que retocar o tema das pensións, pero o que importa é que agora esta modificación é unha modificación que vai a durar para bastantes anos, que vai a facilitar a inserción do boom, dos que se chaman baby boom, e iso é enormemente positivo. E da patronal non nos debe extrañar nada. Unha vez aprobada a reforma laboral e incluso aprobada a reforma das cotizacións dos autónomos, que estaba relativamente alexado de período electoral, fixademos que tiñamos un debate enorme sobre o que cotizaban os autónomos. Se fixo por consenso cos autónomos e se modificou. Está aí. Que pasa? Os últimos tempos sabemos que os empresarios póñense de lado de Feijóo, póñense do lado do que queren que gane, así como os sindicatos e a maioría da sociedade están do outro lado, que son os que están a beneficiarse da subida do salario mínimo, etc., etc. E respecto ás subidas de impostos, o empresario é que non cambiou nunca. Tamén as enerxéticas e os bancos, a patronal dixo que non. Nos ten que extrañar? Non, sobre todo nunha situación como a que vivimos nestes momentos. Nos temos que ir a publicidade. Así que imos a ler e regresamos aquí en Televigo, neste Vigo Debate.